Realmente non é unha, non ten nada que ver coas ratas, máis algo de que é un roedor tamén, pero é unha especie que nada que ver ten coas ratas da alcantarilla, ratas de cidade. É unha especie que carga coa lacra dese nome de chamarse rata, pero realmente non ten moito que ver, é unha especie totalmente vexetariana, que sempre vive asociada a medios acuáticos, e en Galicia ten unha distribución pois bastante irregular. En Arteixo atopei neste ano por primeira vez unha observación dun exemplar fugaz me permitiu pois prospectar na zona e obter pois un entramado de madrigueras e tal, unha zona de presencia de especie na parroquia de Monteagudo. Esta é unha denunciña comadreja, un animal mustélido adaptado á caza de pequenos mamíferos, un animal común, alongado, moi activo, moi bonito. Este é un erizo, un erizo cacho, animal moi común, sobre todo en medios agrícolas. Os coñecedes seguramente porque veríades moitos atropelados en estradas. Esta especie sufre un impacto terrible polo tráfico rodado, porque, sobre todo en maio e xuño, esta especie, en inverno, agora mismo, está metida nas madrigueras, sufre un letargo invernal. Cando despertan dese letargo, pues, empeza a época de reproducción, teñen que recuperar as forzas e defender territorio e buscar a reproducción. Entón, nese momento en que se dispersan, fan un uso importante do territorio, entón, quer dicir que se moven moito. Aí é cando aparecen atropelados. O pico de atropelos, pois, é en maio e xuño. Esta é unha lebre, unha liebre. A liebre na franxa costeira experimentou un retroceso bastante grande. Non así o coello. O coello, pois, aquí hai moitísimo porque está asociado a matogueiras, a vexetación arbustiva. Pois o campo cada vez está máis abandonado, co cal favorece esta especie. Pero a lebre, todo o contrario. A lebre está ligada a medios abertos, a pastizais, a cultivos. Entón, pois, como o campo cada vez está máis abandonado, iso resulta, pois, prexudicial. Morcegos, quirópteros, son animais moi difíciles de atopar. En Galicia, en xeral, se sabe moi pouco. De moitas especies non se sabe moi ben a súa distribución, en que tipo de medios viven. Entón, pois, se non se sabe eso, dificilmente se poden establecer medidas de conservación enfocadas á súa protección. É moi complicado mostrar quirópteros. Este é un morcego grande de Ferradura. Son animais que viven, parece un vampiro. Se alimentan de medios forestais e se refugian, utilizan refugios como covas, minas abandonadas ou sótanos ou vivendas en ruínas ou abandonadas para criar e para pasar o día. Aves. Bueno, en Arteixo temos unha lista de aves longa, importante, 219 especies de aves. Quizás sea un dos concellos de Galicia con maior lista de aves. Desas 219 especies, 78 son nidificantes, é dicir, crían aquí. 745 son invernantes, veñen a pasar o inverno de outras latitudes, máis setentrionais. 49 son migrantes, é dicir, se ven aquí en migración, cando van dos cuarteles de cría no centro, norte de Europa, os cuarteles de invernada en África, e ao revés, en sentido contrario, en primavera. E o resto, pois, son de presencia rara ou divagantes. Como curiosidade, e para completar isto, teño que dicir que non son 219, senón 220, porque onte, nunha visita nunha prospección do Corondura de Barañán, pois saquei unha especie nova para Arteixo, nunca fora citada aquí, chamase Escribano Lapón. É un paxariño do tamaño dun gorrión que cría no Ártico, e nestas datas, algúns exemplares se dispersan máis ao sur do que deberían, e excepcionalmente, pois, acaban na Península Ibérica. Aí en Galicia hai 10 ou 15 citas da especie, e, bueno, está vendo unha entrada, 3 días da especie, no Cantábrico, bueno, unha entrada, se viron 5 ou 6, e, bueno, apareceu unha Corondura de Barañán, unha especie nova para Arteixo, moi ben. Vamos a ir, esta é a lista de aves de Arteixo, non vamos a meter máis, simplemente en unha lista desas 220 especies. Repito que é un dos concellos de Galicia con unha lista de aves máis longa. Vamos a ir falando ou vendo fotos de algunhas destas especies. Vamos primeiro con nidificantes, despois con invernantes e despois con esas que se ven en migración. E vou ir por hábitats, non? Repito o mismo que os mamíferos, de cando falei de anfibios. Algúnas destas especies, algúns destes exemplares están en man, pero non están en man porque sexan capturados
meter en xaulas, porque se sean recolectados do medio natural, para nada, son exemplares que están en mar, porque foron recollidos dentro do marco de actividades del elemento científico. O elemento científico é unha ferramenta que consiste en, basicamente, marcar aves con anelas, que teñen un código alfanumérico que non se repite e que está centralizado a nivel estatal, e que permite saber, coñecer as rutas migratorias e outros aspectos da bioloxía das aves. Nidificantes e de zonas húmedas, este é un zampullín común, non coro de boiro o máis rápido posible, porque senón pois, me vou a liar demasiado, vou aburrir demasiado. Este é un zampullín común, non coro de sabón, cría non coro de sabón e me dicendo, realmente o coro de sabón, hasta hai un par de anos, era, curiosamente, ainda que non nos chame a atención, era a mellor zona de cría da especie no noroeste da Península Ibérica. Este é a focha común, tamén unha especie, non, se parecen aos patos, non ten nada que ver cos patos. O que pasa é que a convergencia evolutiva, vives no mismo medio, tes especies ou grupos de especies que teñen orixines moi distintos, pero como viven no mismo medio, a evolución nos vai dotando de unha forma moi parecida, pero non ten nada que ver cos patos. Tamén no encoro de sabón e me dicen que crían sabón, pois tamén, unha das mellores poboacións do noroeste da Península Ibérica. Este é a gallineta, esta especie cría en zonas húmidas, en xeral, ríos con moita vegetación acuática, pequenos encoros, esta especie é a que cría no paseo fluvial, na lagoa do Balneario, na lagoa do paseo Flanateso, pois crían varias parelas de gallineta, que son ademais especialmente confiadas. As poboacións de gallineta de zonas urbanas non ten nada que ver coas de zonas máis apaxes, digamos, non? É a mesma especie. A bioloxía desas especies é igual, pero o comportamento non ten nada que ver. As do paseo fluvial, pois, entran a comer pan prácticamente da man. Algo que non ocurre, pois, en Sisalde. A poboación de gallineta de Sisalde, do bueno de Sisalde, que para ver unha, pois, tens que ir, pois, 200 veces ali. Este é un rascón, cría en dúas ou tres zonas do concello. Unha especie moi esquiva, moi difícil de observar, máis fácil de localizar por os fogos. Este é un abetorillo, esta é unha especie da familia das garzas. Cría, temos unha pequena población no encoro de Sabón, esta especie cría de maneira escasísima en Galicia, e sempre masas de agua doce, con moitísima vegetación acuática ao redor, moitísima vegetación palustre, cargais, espadanais. Temos unha población regular, estable no encoro de Sabón, moi poucas parellas, entre 2 e 4, pero estable, o sea, todos os anos. É unha das escasísimas poboacións estables de Galicia, é dicir, Sabón é un dos pouquísimos enclaves de cría da especie en Galicia. En Galicia, pois, non hai máis de 15-20 parellas desta especie. Solo está aquí entre maio e agosto. En inverno está en África, o subsahariano, é un migrador de larga distancia. O pato máis común, o ánade real, pato que podes atopar, pois, un bon número na lagoa do Balneario. Na lagoa do Balneario, por certo, pois, aparece esta especie, que entran a comer pan da man e que sexan moi confiados, significa que non sexan silvestres, son silvestres, pero son unha especie oportunista, xeneralista, e se adapta ás circunstancias. E se hai que facerse confiado para aproveitar un recurso fácil, pois se fai. Claro. Este é un pequeno paxariño asociado a ambientes acuáticos, é o carricero común, unha especie que insectívora, está aquí presente só entre abril e setembro, migra a África, ao sur do Sáhara, para pasar o inverno. Este é un pouco rápido. Este é un ruiseñor bastardo, unha especie parcialmente migradora, que hai poboacións reproductoras, tamén no inverno veñen poboacións de outros lugares de Europa. Moi difícil de ver, moi esquivo, máis fácil de oír. Cría tamén formacións de vegetación palustre, moi cerradas. Este é unha especie que non é estritamente acuática, chamase lavandeira bollera, pero normalmente está asociada a hábitats acuáticos. Unha especie que temos aquí unha boa poboación reproductora, no encoro de Sabón, no bode de Sisalde, e nos sistemas dunares tamén mostra querencia por sistemas dunares para criar en Alba, e en Soletón Barrañán temos unha boa poboación desta especie. Esta especie, no outono, tamén migra a África para pasar o inverno, regresa en primavera. Desta especie quería falar, porque esta é unha especie moi interesante, é unha auténtica xoia faunística que temos aquí en Arteixo, aínda temos en Arteixo, non sei por canto tempo,
É unha especie que se chama escribano palustre. É un pequeno pasariño de 14-15 centímetros que está asociado a humidais con abondosa vegetación palustre, moitísima vegetación acuática, moi densa, e con, especialmente con, flanqueado por áreas agrícolas. É unha especie que está, está a nivel legal, está na mesma categoría, de, o sea, no catálogo nacional de especies amenazadas, está na mesma categoría que están o quebrado de especies bandeira, especies emblemáticas da conservación, como o quebrado de huesos, o lince ibérico, a águila imperial ibérica, o oso pardo, o caballo cantábrico. Pois con esas especies está o, escribano palustre. O que pasa é que, moi ao seu pesar, non ten a, para moitos, pois non ten a fermosura que ten o quebrado de huesos ou a águila imperial, o pasariño marrón, pequeno, discreto, ten unha voz bastante, tosca, pero igualmente está amenazadísimo, esta especie está en peligro de extinción. Crían moitísimo en moi, moi poucos sitios en Galicia. Galicia ten a maior parte dos efectivos ibéricos, se concentra en Galicia, e en concreto en moi poucos humidais, moi poucos humidais. A poboación é moi baixa. E non só eso, o máis preocupante non só é que a poboación sea moi baixa, sino que a tendencia é a regresión, a tendencia é ao declive, unha especie que ano tras ano perde efectivos. E aquí en Arteixo pues, temos unha pequena población que pervive no humidal de Sisalde. Allí en primavera podemos ver os machos de escribano palustre cantando, defendendo o territorio. Vamos a meternos con especies de, hábitos forestais, que ocupan áreas masas forestais. Este é o rato real común, a especie de ave rapaz máis común que temos aquí. Este é un azor. Este é un gavilán. Este é un alcotán. Esta especie só la temos no verán, porque no inverno pasa inverno en África, central e o sur. Este é unha rapaces nocturnas, pois temos, algunhas especies. Isto son dous cáragos. É unha ave, é a rapaz nocturna máis común aquí. En calquera arbolado, incluso en calitais, incluso na periferia ou no interior de cascos urbanos, pois está presente. Por exemplo, en Arteixo, na periferia de Arteixo, pois xa se pode, vivo en Arteixo, polas noites, podes coitar os machos de cáravo defendendo o territorio. Se escoitades de, nunha noite de outono e inverno, tranquiliña, sin vento, se escoitades como unha especie de aullido, que parece así como, como unha voz medio desesperante, medio desesperada, medio temerosa, de fondo como un alarido así que casi pon os pelos de punta si non sabes de que se trata, pues, é un macho de cáravo cantando, defendendo o seu territorio. Esta é unha especie bastante peculiar. Ahora, solo está aquí na Madeira, no inverno está en África. É un chotacabra, un nome moi curioso. É unha especie que vive en nocturna, é unha especie moi rara, xa o aspecto é extrañísimo, rarísimo. É moi común aquí. Habita en hábitats forestais e é estritamente nocturno. Con esa ten unha particularidade é que se alimenta en voo, mentras voa, de insectos voadores, típicamente pois polillas. E para iso abre a boca dunha maneira desproporcionada, dunha maneira que non se espera, casi hasta a parte de abaixo do ollo, pois se abre as mandíbulas, a boca chega, as comisuras da boca chega hasta a parte posterior do ollo. Eso fai un efecto embudo e vai voando e vai metendo para dentro pois os insectos que están con os. Sí, efectivamente. Este é unha paloma torcaz, unha bomba forestal, unha común. Isto é un pico picapinos, un paxaro carpinteiro.